Neste mes de xaneiro, o Concello de Pontevedra e Deputación asinarán un convenio por un importe de 2.400.000 euros pro financiamento dos campos de erva sintética de Campañó, 999.000 euros, e o de Ponte Sampaio, 1.400.000 euros. Entonces, o que vamos a facer é un convenio coa Diputación, con cargo, digamos, a esa cantidade que se ten pactada no protocolo de unha cantidade anual en investimentos, pois vamos a asinar un convenio por importe destos aproximadamente 2.400.000 euros. E a Diputación se faría cargo do importe íntegro, que é dicir, serían ao 100% financiados estes dous campos de fútbol coa subvención que recibimos da Diputación, non é que o faga a Diputación. Ben, quen o faría sería o Concello. O obxectivo pro Concello é o de poder licitar estas obras no vindeiro mes de febreiro, uns traballos financiados íntegramente pola Deputación. Na perspectiva na que estamos traballando é que se poida asinar o convenio coa Diputación neste mes, de tal xeito que poidamos licitar ao longo do mes de febreiro estes dous campos de fútbol. Esa é a idea na que estamos traballando, salvo que se entorpezan cousas. Os proxectos están feitos, os informes están feitos, falta a financiación e falta despois, claro, os pregos de cláusulas económicas e as cláusulas administrativas. As obras terán un prazo de execución duns 8 meses, polo que o Goberno municipal agarda que poidan ser utilizados estes campos de erva sintética antes de que finalice este 2018. A previsión é que vamos a intentar, como a Unión Sampaio vai moi ben, vai de primeiro na súa categoría, ganoulle o Cerponzón no último tal 3-1, pois poida estrenar categoría cun campo de fútbol de erva sintética. O campo de fútbol de Campañó, situado xunto ao futuro Parque Forestal da Tomba, trátase dun terreo cedido pola comunidade de montes desta zona, unha cesión que será por 30 anos, prorrogable por 30 máis.